Pouco antes das 12:15 do mediodía, unha chamada ao 112 daba a voz de alarma. Declarárase un novo incendio no balneario da Praia da Compostela, en Vilagarcía. Ata o lugar desprazouse o servizo de emerxencias. Tras romper o peche da entrada principal e acceder ás instalacións, detectaron 2 focos na primeira planta. Segundo informan dende o Concello, o lume extinguiuse en poucos minutos e non causou ningún dano na estrutura do inmoble. Tampouco houbo que lamentar danos persoais, tendo en conta que son varias as persoas en teito que empregan como refuxio o antigo balneario. Os únicos estragos producíronse en obxectos como colchóns e roupa. A Policía Científica xa está a investigar a orixe do lume. Malia non terse producido danos materiais de importancia, a aparición de 2 focos ao mesmo tempo en 2 puntos diferentes do edificio propiciou a apertura de dilixencias. O operativo que se despregou na zona obrigou a cortar a avenida Rosalía de Castro ao tráfico de xeito momentáneo. Ademais, dende Servizos Sociais puxose en marcha o protocolo de actuación coas entidades sociais do municipio para coñecerse na actualidade hai persoas dormindo no balneario e, se así fora, poder ofrecerlles acollemento.